Nardón caeu na casa por 0-2 co Ordes e con isto complícase moitísimo a súa situación. Un partido de veteráns no que estaban por un lado Javi Ríos porteiro, por outro Juanito, nun partido no que Carlocho comezaba o encontro intentando marcar ese tanto e no que chegaría despois o 0-1 aí con ese tanto que imos ver despois de varios rexeitamentos de Toja. E xusto despois dese tanto de Toja dase unha das situacións máis absurdas que temos visto esta temporada e probablemente nas últimas, na terceira división, esta posible agresión do Linier a un xogador e con teatro incluído. La verdad que tremendo. Penalti e expulsión. Penalti e expulsión. Anécdota entre o árbitro asistente e Peter. Que grande. O 0-2 chegaba con esa xogada de Javi Álvarez. O centro era de Toja. En a segunda metade, ocasión para o veterán Juanito. E despois, para outro veterán, para Manel, que ademais é o director deportivo do club. Aí está. E houve despois unha xogada polémica con unha man de Javi Villar nesta acción con penalti que fallou Dieguito diante do porteiro Ríos. Foi a última xogada. Vemos agora o Cultural Areas 2, Alondras 0.